A CIGA volve a denunciar a mala xestión dos centros de atención primaria por parte da Xerencia da Área Sanitaria de Santiago Barbanza e solicitan a dimisión dos seus responsables. Segundo informan dende o propio sindicato, a xerencia obriga o persoal de atención primaria do Centro de Saúde de Ribeira a realizar gardas no PAC, avisando con escasas horas de antelación e a través de burofax. Esta imposición que ven dándose, segundo a CIGA, durante todo o verán e reiteradamente nas últimas fins de semana, non se debe a unha ausencia non programada, senón que corresponde a permisos solicitados polos traballadores meses antes e que non se cobren ata o último momento. Dende o sindicato apuntan a que esta situación estaría agravando máis se cabe o problema da falla de persoal que xa arrastra o dito centro sanitario dende hai anos. A CIGA denuncia que esa falla de organización por parte da xerencia merma as condicións de traballo do persoal, o que conleva un desgaste físico que repercute na calidade de atención que se lle presta a diario aos pacientes.